O 39 Campeonato de España Infantil de Baloncesto celebrarase en Marín entre o 10 e o 16 de xuño, nos pavillóns de Arraña, o Sequelo e o Colexio San Narciso. O sorteo celebrado esta mañá no Colexio A Inmaculada distribuiu os 32 equipos participantes nos oito grupos que conformarán a fase inicial, na que se disputará unha liga de partido único cun total de 63 enfrontamentos. Entre os equipos de todo o país que se darán cita neste torneo haberá tres galegos: o Estudiantes de Lugo e o Rosalía e o Peleteiro, ambos os dous de Santiago. Dende a Federación Galega de Baloncesto agárdase que esta quinta vez que Marín acolle un campeonato de España non sexa a última. La verdad es que la quinta vez, y como decía antes, el hecho organizativo en manos del club es fundamental. Ya la experiencia es un grado y la confianza que nosotros tenemos y, por supuesto, la Federación Española en Marín es, como ha podido explicar Fernando Romay, la presencia de Elisa Aguilar, pues es de plena confianza, o sea que esperemos que no sea el quinto, sino que podamos seguir haciendo más. O Concello de Marín alégrase de ser o escenario escollido para este evento deportivo e reitera o seu compromiso ca difusión do deporte entre os máis xoves. Que muchísimos equipos se acerquen a Marín, además es una categoría como es la infantil, en la que suelen venir acompañados, pues, de padres, abuelos y amigos, y por lo tanto para Marín es una fiesta desde el punto de vista del baloncesto del más alto nivel nacional. Todos los fines de semana estamos celebrando muchísimas cosas, muchos eventos de esta calidad, como este Campeonato de España que por quinta vez repetimos en Marín, después de experiencias en otras categorías, donde nuestro club de Marín, el Peixe Fresco de Marín, pues ha obtenido buenos resultados y nosotros seguimos en esa línea, en apoyar al deporte y a nuestros clubes.